Bueno, unha vez que lle presentamos a convocatoria de folga á empresa, decidiu sentarse e negociar os puntos todos. Non fixo falta chegar á folga. O Comité de Empresa de Trebes, que fabrica componentes para Citroën no polígono do Campiño, en Pontevedra, acadaba nas últimas horas un preacordo no que a patronal se compromete a satisfacer as demandas dos traballadores e traballadoras. A rectificación da empresa chega despois do anuncio dunha folga desde este luns até o venres 27 e a posibilidade da indefinida, que foron desconvocadas en asemblea ao lograren os obxectivos demandados. Nos levamos dende todo o ano, falando coa empresa, visitas da Inspección de Traballo, a Inspección de Traballo incluso dándonos a razón a nós, obligando a empresa a modificar determinados postos, pero claro, o que non nos gusta a nós é os plazos que lle daba, evidentemente, sempre lle daba máis plazos, e volve a visita, e volve a dar máis plazos, e así non se solucionan as cousas. Nós, pola vía do diálogo, sabíamos de sobra que íbamos a estar en decembro e non íbamos a ter nada conseguido. Os ritmos extenuantes, a falta de rotación nas quendas, as deficiencias en ergonomía ou a prevención de riscos para embarazadas constituíron o cerne das reivindicacións gañadas. Agora, mentre unha consultoría non avalía no prazo máximo dun mes as condicións idóneas, lograron que se reduza o ritmo das cadeas. Porque no tema do ritmo de traballo eran altísimos, nos dábamos conta que porque a xente estaba caendo, estaba indo á mutua, estábamos sufrindo mogollón de incidentes do cliente, que eso pode ser que podía pasar, que nos podíamos cargar o cliente. Aí había xente que estaba totalmente discriminada, porque non daba os ritmos que exixía a empresa, e estaba 8 horas e incluso días enteros sin rotar. Eso é malísimo para sistemas en cadea, porque hai moitos movimentos repetitivos, e aquí pois, conseguimos tamén un acordo como moi similar ao anterior. O paso dado polo cadro de Trebes podería sentar precedente nun subsector, o das auxiliares da automoción, que nos últimos tempos ven sufrindo un notable incremento da precarización laboral e salarial. Recordar que levamos este ano unha cantidad de 6.000 200 horas extras, unha tremenda burrada, e ao mesmo tempo nos dicen que hai que meter a noite, que hai que ir de ere e que sobran 15 persoas. Iso é un pouco, é un gaspacho así, un pouco un mezcladillo un pouco raro, non? Por iso tamén decidimos convocar folga e que a empresa se sente que fale serio destes temas, non?